Estes colectores de lixo teñen os días contados nas rúas de Pontevedra. O Concello inicia esta semana a substitución dos actuais por un modelo novo. Os primeiros en mudar serán os de cor azul, destinados ao papel e ao cartón. E se vai a facer, ademais, cambiar o contentor existente e limpar a illa onde están ubicados todos os contenedores, tanto no urbano como no rural. O cambio comezará pola rúa San Mauro, prolongarase ao redor de 5 semanas e repartiránse preto de 500 colectores. Os seguintes que se mudarán serán os amarelos para plástico, bricks e latas. Seguiránlle os grises, os verdes do vidro e finalmente os marróns para compostaxe. O contentor gris, volvo atrás, é o que sustituye o anterior contentor verde. E o contentor de tapa verde, ese vai a ser para o vidrio, va? E nos quedaría, en última instancia, o contentor marrón, que non sabemos a cifra exacta, porque vai a depender un pouco dos composteiros comunitarios. A capacidade dos novos colectores oscila entre os 2.800 e os 2.900 litros. Tamén son máis baixos para mellorar a accesibilidade e evitar interferencias en pasos de peóns. Probablemente de 5 ou 6 meses para poder ubicar todos os contentores novos, ¿no? Eu creo que é un salto adiante importantísimo. Sempre confiei moito na cidade de Pontevedra, que cando se lle propón unha proposta que sea boa para o interés xeral e para o colectivo, ao final hai unha grandísima maioría da población que colabora, necesitamos que colabore, porque se colabora, volvemos a insistir, si os residuos se separan son recursos e se non se separan son bombas de reloxería e ao final estamos contaminando o planeta, que é o único que temos. Tras a instalación dos novos colectores, o Concello iniciará unha campaña de sensibilización, así como campañas informativas e formativas para conseguir a complicidade da cidadanía.